Boas, xente, que tal? Como estamos? Benvidos ao novo programa de O Radar, programa 81 desta quinta tempada, programa desta traca final, desta, resta final dunha tempada que, como levo dicindo nos últimos programas, estás alargando un poquinho máis do que tiña idea originalmente, pero claro, surgen conversas ou hai posibilidade de facer conversas que, como dixen, non se pode esperar a facelas nunha hipotética sexta tempada, si é que a hai despois do verán, e había que facelas agora porque non se podía esperar. Pasou con Martes Mal, pasou con Apolo 18, pero é que a de hoxe, xente, había que facela porque chegou a conversa que levamos tempo falando, hubo aí varios intentos de cuadrar, non se cuadrou, e agora, con, por fin, EP no mercado, pois había que facela, e ademais que falamos dun artista que dende mediados de mediados de 2022, gracias a MJ Pérez, que ahora falaremos dela, eu puxenme na pista dela, que eu aquí voume moito de que recomendo artistas, pero aquí a que recomendou calidade foi MJ Pérez no 2022, e había que facer esta conversa. Así que, calo xa a boca, vamos a poñer xa en pantalla a Noelia Perpetuo. Que tal, como estamos? Hola, que tal? Pois moi ben, moi ilusionada de estar presente, por fin, Eh, nesta canle. Varias veces que miramos aí de facer a conversa, e ese 2022 no cal, como digo, MJ Pérez puxome aí na pista, e a min e a seguramente moita xente que a seguía, sobre ti, 4 anos dende que gañaches aí o concurso, Sí, saliu agora o EP. Como é a vida, non? joe, o verdadeiro efecto bolboreta, diría, vaya. Tal cual, tal Sí, cual, sí, tal sí. cual. Eh, é obligatorio, non? Creo que falar desa época, dese momento que supoño que para ti foi moi importante, e estou seguro que de alguma maneira tamén serviu para que, bueno, quixeses meterte neste mundillo e ir traballando para chegar ao momento no que estamos agora, non? Pois sí, a verdade é que o momento do quero cantar foi como o impulso, por así dicilo, para que eu empezase a facer música, porque, a ver, eu empecé a compoñer no 2020, pero nunca fun a clases de canto, nunca fun a clases de guitarra, en plan, eu non tiña ni idea de música, simplemente o fixen porque atopei unha forma de expresarme, pois dentro, pois a través da música, Hmm. porque son unha persoa que para falar de sentimentos e esas cousas como moi reservada, pero a través da música conseguía facelo. Entón, pois dixen, bueno, pois vou empezar a escribir, a tocar a guitarra un pouco pola miña conta, pero nada, sen buscar nada, sen intencións de sacar un EP, nin moito menos, vaya. O certo é que a época na que eu me presentei ao Quero Cantar, eu non me quería presentar ao Quero Cantar, a verdade, se por min fora, eu non tivese mandado esa maqueta da canción de Bolboreta, porque, pois eso, partindo de que era unha persoa moi reservada, non cantaba diante de ninguén, en casa só cantaba cando non estaban os meus pais en casa, porque senón, me escoitaban. O sea, non eras capaz nin de cantar, nin que teus pais, que ao final No, no, é a no. xente cercana, a familia, tampouco podías cantar diante deles. No, para nada, porque sentíame moi vulnerable. Ao final eu contaba cousas Hmm. ao cantar, pois que non quería dicir con palabras, moito menos que alguén me escoitase, que ao final eran cancións, por exemplo, en redes non me importaba publicalo, porque ten ese filtro de que non te están vendo Si, en directo. ti publicas, a xente o escoita, Claro, pero ti non sabes, non ves nin a cara, nin moitas veces sabes o que pode pensar a persona que está escoitando. efectivamente. Entón, pois dábame máis igual, pero sí que no momento de que alguén me escoitase, bueno, olvídate, en esa época impensable. Entón, a verdade é que foi a miña nai un pouco a que dixo: pero si mola moito, tal, non sei que, yo te lo mando, yo te lo mando". Entonces, bueno,
mira, eu teño isto, fai o que queiras ti con eso, se queres mandar ti, pois é o que hai, non me importa. Pois, por sorte ou por desgracia para a Noelia daquel momento, gañei o concurso, foi un xiro pois de 360 grados completamente, porque eu nunca me plantexara dedicarme á música ou traballar na música, e moito menos cantar diante de xente, e pois foi xurdindo. Como viviches entón ese momento no que vale? Manda a túa nai a maqueta, pero claro, te alzas vencedora, tes esa oportunidade, como sentiches? Pois, en lugar de estar como super feliz, a realidade é que estaba como agobiada, porque de repente era como, oh Dios mío, e agora que? E agora teño que cantar diante desta xente, din que o premio gravar as cancións, que horror, pero se eu non estuve nun estudio nunca, se eu non sei que, todo desmerecer o que un fai. Pero tiven moita sorte porque, claro, no quero cantar, asignanche un titor para que te acompañe pois no en todo o proceso, porque compós outra canción aparte e ademais no meu ano, polo menos, tamén gravamos como a maqueta que enviáramos. E tiven a sorte de que me acompañou en todo ese proceso Lidia Botana, que é unha artista tamén de Culleredo, que está máis centrada pois na música infantil, entón ten tablas para levar aos nenos, que eu naquel momento pois tiña 16 anos, 17, que me axudou moitísimo, vamos, pero xusto falei con ela hai non moito pola salida do EP, dicíame que estaba super contenta porque ela lembraba aquela época que cando comezamos as titorías eu non era capaz de cantar Volvoreta diante dela aínda, en plan, tiña que cantala ela, e despois cando me animaba tiña que ser como que non me mirase moito e cosas así. Claro, é que ao final sempre cantar por primeira vez ou facer algo de cara ao público por primeira vez é complicado. Mais no teu caso no que comezas a facelo como unha vía de escape, como unha forma de contar bueno, as tus pensamentos, de sacarlos aí da túa cabeza, sen plantexarte nunca ter esa opción de cantar dentro da xente, claro, gañas, de repente te encontras con que tens que facer estas cousas, claro, ten que ser moi complicado e ole tamén por a parte dela de como levarte, porque claro, ao final, joder, eu entendo sempre cando este tipo de concursos con nenos e cousiñas así, con adolescentes e xente que non tedes esa capacidade de primeira, non? De cantar dentro da xente, que é moi complicado levar ese tipo de tutorías, non? Porque como levas de forma que ti te convenzcas de facelo e non te agobies, porque podía ser o contrario, non? Que eso fose demasiado agobiante, que fose demasiado cansino e ti dixeras, non quero isto, e houvese o efecto contrario. Sí, totalmente, pero ao final a experiencia foi moi guai porque gañei eu como solista, pero tamén gañaron outros chicos que naquel momento se chamaban Bonomía, que eran un dúo. Entón fixemos como unha residencia, por así dicilo, dunha fin de semana no Pazo de Mariñán. Entón, pois a experiencia completa de coñecer a máis xente que facía música tamén, estes chicos, que eran da miña idade, que estábamos ali, pois, só dedicándonos a eso, que ibas por primeira vez a un estudio, non sei que, ademais estaba titorizada por unha persoa que comprendeu a miña situación e soubo levarme dunha forma cómoda, pois, vamos, foi moi guai, a verdade. E gravei así o meu primeiro videoclip cos do concurso, con unha canción que se chama Nós, e gravei como unha maqueta do que foi Volvoreta moitos anos, que tamén hai un videoclip de Volvoreta en YouTube que está pois con esa maqueta que gravamos no Quero Cantar, e foi como o que presentei durante todo este tempo ata que por fin saiu o EP, vaya. Como foi o recibimento no teu entorno dese momento, desa salida un pouco do cascarón de publicar, de dar esos pasos?
Cando? Ao principio de todo? Ao principio, sí, que despois cando gañas, bueno, sale ese nós e empezas a dar eses primeiros pasos un pouco oficiais, entre comillas, non na música. Bueno, pois na miña casa estaba todo en plan, o meu pai sempre tocou en grupiños así cos seus colegas, porque é de Brasil, ten así un grupo un pouco de samba, un pouco de Que guai. música de Brasil. Entón, el sempre intentaba como animarme a isto seguro que te gusta, a música mola, tal, proba, pero tampouco insistía moito porque eu non acababa de mostrar interés Mm. na música ata que iso, que en 2020, pois aproveitando a pandemia, empecei a aprender pola miña conta. E nada, e sí que os meus pais, polo menos, sempre foron unhas persoas que me apoiaron en todo, en cada cousa que facía, pero no ámbito da música tamén era como: "Que guai isto que fixeches, mola un montón", pero dábanme o meu espacio porque sabían que se de repente me dicían: pois deberías facer máis, deberías dedicarte tal, non sei que", que aí, íame agobiar, entón que eu ia querer deixar, entón sempre me deixaron tamén como ese espacio de que sepas que te apoiamos, pero tampouco fai o que queiras, escollas o que escollas facer, imos estar aquí. Entón foi moi guai, porque por un lado tiña ese apoio, por outro tiña ese espazo de dicir, bueno, se ao final non me convence tampouco pasa nada. Claro. En xeral, cos amigos e así, foi raro, porque, claro, a xente agora, hoxe en día, xa me coñece máis por facer música, por así dicilo. Eu entrei na carreira xa con bolboreta e así, a maioría de xente da carreira, que eu estudo comunicación audiovisual, pois tamén ou dedicábase á música ou facían outras cousas relacionadas Mm. co mundillo. Pero eu viña dun entorno no que eu era a nena deportista, de feito entrenaba 6 días á semana, días que entrenaba pola mañá e pola tarde, en plan, todo o mundo me coñecía por ser como o polo opuesto, por así dicilo. Entón sí que era un pouco raro, tipo, e agora esta que canta de repente, O sea, fuches un non pouco era unha faceta. fuches un pouco o Troy Bolton galego de ese deportista que de repente se ponga a cantar. Tal cual, Hostia, esta tal cual. referencia, se hai xente nova, moi nova, se non se coñece High School Bueno, Musical, por favor, por do favor, mellorciño que hai. referencia de referencias. Pero sí, non, un pouco así, claro, a xente acostumbrada a que faz deporte, claro, de repente cantas que a priori o opuesto según os pensamentos que sobre todo cando un adolescente ten e apareces con esto, claro. Sí, e o certo é que dábame moita vergoña, non era unha faceta que mostrase moito no meu entorno de alí de Culleredo, que de onde son eu, xusto por eso, porque a xente víao como extraño, nunca me dixo ninguén nada malo, pero si era como, bueno, Sí, non é que vosotros. fosen comentarios negativos, pero sí que resultaba chocante. Sí, sí, no ámbito do judo, que é o deporte que fago eu, alí, bueno, aí eran vaciles todo o rato, entón pois tamén eso, eran vaciles cariñosos, pero de forma inconsciente alimentaba como esa inseguridade interna que tiña eu de dicir: "Non cantei na miña vida, eu non sei tocar a guitarra, eu non fun a clases de canto, eu non podo dedicarme a isto porque non o fixen nunca". Claro, ese tipo de comentarios, non? Que se fai moitas veces con isto de cantar, con xente que pode crear contido, co físico, con cambios de pelo, de cores, de cousas, que moitas veces, claro, non son a malas, e de verdad que Claro, son de broma, e a xente o fai sen, moitas veces, outras non, pero moitas veces, sen ganas de facer daño, pero que claro, nunha persona insegura, nunha persona que dubida esa faceta nova que está explorando, claro, non é que che fagan moito daño quizáis, pero sí que van poquinho a pouco podendo minar. sí. Sí, e quizáis poñendo trabas tamén a seguir explorando, pois, esa parte. A min, por exemplo, dixéronme unha vez, en plan, de forma totalmente non foi
para ferir os meus sentimentos ni nada, pero un comentario que poñía tipo, jaja, pareces Neymar cantando. Eu como que parezco Neymar cantando? Que quere dicir iso? E quedoume anos iso dentro de dicir, buf, é que non, é que eu vou deixar isto porque teño unha voz terrible, non valgo para isto, por unha persoa que dixo eso de broma, sabes? Hostia, o sea, intento buscarlle unha explicación, non a encontro, pero sí que é certo que tipo de recibir, porque somos así, os humanos somos así e por moito que queiramos moitas veces traballar contra eso, é moi complicado. Tipo de recibir 10.000 comentarios buenísimos, publicar unha canción, ter non sei cantas cifras, todo comentarios, todo cosas maravillosas, de repente chega unha persona, di unha cousa mala e co que te quedas é con eso porque ao final, claro, toca onde está a parte máis débil, que é esas dúbidas que un ten. Claro, é que é complicado, a xente moitas veces non é consciente de isto. Despois estamos co Tal fan cual. a malas, que eso xa notas cando é a malas, pero depois este tipo de comentarios que igual non é tan a malas, que é unha broma, sen máis, de unha persona que igual pon un comentario e despois dille, oye, que lle puxetes esta rapaza, a quién? E non se acorda ni sequera. Tal cual, tal cual. Sí, pero xusto eso foi como tirando un piropo, tipo, porque eu subía como as cancionciñas que ia escribindo a YouTube. Entón, ademais foi en persoa, díxome, pois a persoa que me dixo eso foi tipo, buah, esta canción gústame máis, porque na outra que subiches parecías Neymar cantando, e como, perdona? A ver, Entón, bueno, como, vale, gracias, supoño, pero bueno, pero nada. aquí estás pasados os anos, estás Sí. co EP, pero como dicía ao principio da conversa, creo que é un nome que hai que destacar, que é o de MJ Pérez, non? Que a Ujú, min púxome na túa pista, como digo, eu vi outro día un tuit que puxe no 2023, creo que foi cando saliu o videoclip de Volvoreta, vía unha historia que aí de 2022 de cando poñía tedes que escoitar a esta rapaza, vi agora, mentre estábamos aí antes de empezar a gravar, que vía xusto o momento no que te vin cantar por primeira vez e eu lembrome de falalo con ela, de poñerlo eso en redes e demais, de encontrarme e dicir, ostras, que me sorprendera moitísimo a túa voz, eu non sei se era a voz de Neymar ou que era, pero de sorprenderme e dicir, ostras, que non viña esta rapaza, que voz ten, e lembrome de eso, de que me sorprendera moito, sobre todo, non porque fose perfecto, imperfecto, non sei, sorprendeme porque transmitía o que ti facías, e dende esa, fora esa constancia de cada vez que subías algo tal, cando parecía que ibas a poñer de, a ver si sacas, e de vez en cando falar con mm, MJ, que claro, MJ Pérez, ahora falamos tamén de que participa no seu disco e demais, pero sen dúbida seguramente das figuras máis importantes dos últimos anos para ti, ¿no? sí, cando foi o Quero cantar, eu isto non o souben ata tempo despois, pero ao parecer MJ Pérez foi unha das xurados, que así foi como me coñeceu el a min. Entón, cando pasou todo eso do Quero cantar, ela deume a seguir en Instagram, tal, entón empezamos a falar un pouco, escribiume tipo: "Ai, non sei que, como molas, tal", e eu: "Hala, que fuerte que me este dicindo Hmm. isto son esta persoa que ten tantos seguidores e tal". E cando fun a entrar no seu perfil, eu decateime de que eu xa vira a MJ Pérez en directo unha vez que fora a cantar no meu instituto, Anda, e de repente dixen: "Buah, non me podo creer que esta porque ademais tiña unha canción súa gardada e todo daquela vez que ostras, vira, pero non me parara a pensar que era ela, nunca me fixara, pois, no nome de quen cantaba esa canción. Foi moi forte porque foi como que, mm, eu empecé un pouco a facer música en galego gracias a un profesor que tiven que se chama Nel Vidal Barral, que foi o que nos ensinou que a música en galego existía, hola, que estaba aquí. Tamén, pois, que traía un pouco a xente como MJ Pérez aos institutos para que ensinase o que facía, pois de repente ver que
unha das persoas polas que eu descubrín que a música en galego pois molaba un montón, fora xurado no Quero Cantar, e despois me escribira porque tal, foi como explosión cerebral. E a partir de aí empezamos a falar xa con vistas de, bueno, empezamos a falar e descubrimos que aínda por riba ela pois tiña raíces de Portugal, eu tiña de Brasil, entonces as dúas falábamos galego e portugués e tamén pois usamos o galego e o portugués nas nosas cancións. Entón foi como, pois temos que facer algo xuntas. Claro, MJ entrou como no seu período de crear o seu álbum, eu pola miña conta pois entrei como nunha produtora, unha especie de produtora emerxente, tal, sei que, en Coruña, claro, como que non nos distanciamos como tal, pero tampouco acabamos de Sí, como que pechar. estabades camiñando, pero unha pola dereita, Sí, outra pola esquerda, un pouco, non? sí, tal cual, un pouco así, cada unha por un lado, ata que ela un pouco tirou de min en plan veña tal, hai que vou sacar o meu álbum e quero que estexas ti no álbum tal, con esta canción, e pois así acabou salindo Onde queres estar, que Que, é a nosa collab. é que eso está guai, eu, joder, fixen un vídeo do disco, aparte que ese Jetting Bones creo que é un disco que non me cansarei de tentar sempre que poida recomendarlo a xente, primeiro porque MJ Pérez isto en tono a miña culpa moitas veces, creo que é un artista que temos moi infravalorada, eu alucino cada vez que a puido ver en directo, cando estuvo na Coruña, eu estaba en Santiago, aí cando foi as Letras Galegas eu estaba en Santiago, non puiden ver un concerto, pero entón eso, me da culpa de non tela valorado tanto como se merece, de non falar tanto como se merece, pero creo que das cantautoras, das artistas que temos neste país máis boas que hai, e cando sacou o disco, primeiro, ver que sacaba o disco cando eu pensaba que por desgracia iba a quedar como un pouco máis en stand-by a súa carreira, que igual quedaba aí un pouco parada, non? E saca o disco e entre esos colabos estaba a túa e foi como, ostras, que guai porque é algo que non é tan habitual, que artistas con xa anos de experiencia, cunha carreira dilatada, con moitos escenarios percorridos, que aposten e que digan, oye, Noelia, vente pa aquí, ponte a cantar conmigo, que quero quero que cantes a miña canción conmigo, quero que lle des o valor que tes ti a miña canción e ademais tamén dende un punto de vista de que a xente, pois que a siga a ela, que escoito o disco, diga, anda, e quen é quen canta aquí? E poida, pois, seguirte a ti. Que eso é algo que non se fai tanto, xa non só en Galicia, senón en xeral, e creo que é de aplaudir. Sí, a verdade é que sempre se portou super ben comigo, de feito que falabas antes daquel concerto de 2022 que me levou pois de telonera así a cantar Onde as fo? dúas Onde cancionciñas que fora? Que non me lembro o lugar. fora en Abegondo, creo. Sí, é verdad, é verdad. Sí, polo Elas son artistas, así unha Sí, é verdad, rede de fora concertos dentro de do Era mulleres. son artista. Sí, sí, é verdade, certo, certo. Sí. O sea, esa foi a primeira vez que me levou, pero dende esa sempre se portou super ben e ademais coa colaboración, a verdade é que foi un pouco que ela tivo que tirar de min para que eu participase porque, bueno, eu estaba na produtora esta emerxente de Coruña Mm. e, a ver, non é que non se estivesen portando ben comigo, pero tíñanos un pouco apartados, por así dicilo, en vez como que vendían un pouco a imaxe de que sí, que nosotros te vamos a producir no sé qué e te vamos a sacar esto e vas a hacer no sé qué e dar conciertos, no sé qué. Promesas e Despois, promesas e promesas. sí, e despois era un pouco en plan que sí que facíamos conciertos e tal, pero cando
tiñan que ver co traballo do que era o xefe, por así decilo, e cando era algo do noso, pois quedaba un pouco máis apartado, ou un si, xa saldrá, non é o momento, non sei que. Entón eu estaba pois super desanimada con todo o tema da música e de feito co tema do EP eu xa desistira do EP de feito porque, o sea, o EP saliu agora, pero leva grabado, un ano ou máis, É que eu levaba grabado. lémbrome que faláramos no seu momento e me dixeras que, bueno, que había unha idea dun crowdfunding ou non sei que ou algo así, que xa o tiñas para sacar e dicías, bueno, vou sacar, non me lembro que mes, e cando xa publique todo, facemos a conversa tal, e claro, foi pasando o Sí, tempo sí, sí. e eu vía que non salía e a min dicía, joder, sí que me extrañaba eso porque me lembro da conversa de que xa dicía que xa estaba todo e claro, non arrincaba. Tal cual, e ademais tamén o proceso de grabación foi extremadamente longo, o sea, para 5 cancións que son o EP, ao mellor estivemos meses, pero, que sí que é certo que se tivese feito máis rápido, ao mellor non era o resultado perfecto, tal, pero buf, é que foi moito machaque, entón foron meses de machaque nas grabacións, porque tiñamos como unha exixencia de interpretación ou a nivel vocal que estivese perfecto, que non sei que. Despois meses de a ver se fai mezcla ou non se fai mezcla ou que, ou de repente vouche pagar todo, de repente non teño cartos para pagarche nada, de repente querían sacar o meu EP pasado por unha IA que fixera a mezcla, dixen, a ver, por favor. Eh, acabei pagando eu todo, pero claro, entón aí xa foron outra vez meses de no, pois agora paga ti, pero eu teño que revisar non sei que, que vaya todo ben, tal. Entón iso foise alongando no tempo, eu estaba tipo, é que dame igual xa, en plan, cando salga, saliu, e se non sale, pois xa Xa, en pa algún que? momento saldrá, pero dame igual. E dábame moita pena ter ese sentimento, porque a verdade é que o EP é superimportante para min, é un paso, superimportante para min dentro da música e dentro do que estou facendo e do que vou facer, e ademais sentía que non podía pasar páxina, por así dicilo, se non sacaba este EP, porque este EP é a razón pola que eu empecéi a facer música. Entón, para min non tiña sentido publicar outras cousas se non se non explicaba de onde viña, por así dicilo. Entón, claro, a vez que pasaba todos estes meses de si, xa saldrá, MJ estaba tipo, colab, colab, veña para o meu álbum, e eu como, é que non quero, a verdade é que non quero saber nada. E cheguei a dicirlle, mira, que non a quero gravar, e que non estou, a gravar agóbiame moito por todo este proceso de grabación que che acabo de contar, e o certo é que non estou ben e non quero gravala. E ela tirou moito de min en plan, é que ten que ser contigo, é que senón isto non ten sentido, non sei que, e menos Que mal insistiu que estivo aí e que saliu. e que saliu porque, vamos, é unha canción preciosa, ten unha mensaxe preciosa, é super bailable aínda por riba, síntome identificada ao 100% agora con esa canción tamén, porque xa sei onde quero estar, e tamén que, cando presentou o disco por primeira vez en directo na Festa do Queixo, tamén tivo aquel de levarme a cantar con el a canción, entón de repente estaba nun palco onde había moita xente que nunca na vida me subira algo así, moi divertido, eu, vamos, vou estar eternamente agradecida con MJ por ter esa paciencia, porque de algunha forma ela viuse reflexada en min e axudoume como a salir pois dese bucle ou no que eu me estaba metendo, e agora, pois a ver, agora seguiremos traballando, vou empezar a traballar con ela no sentido en que, tal vez, pois esta entrevista, por exemplo, ven gracias a MJ,
pois todo o que veña, que veña, E que, gracias. que este aí, porque, mira, claro, isto que vou dicir dende fora, lóxicamente, moi sinxelo, non? Pero creo que o que viviches ti con todo eso agobiante, con que casi te deixa fora desto e mata un pouco esa ilusión que gañaras e ese perder o medo e ir poquinho a pouco dando pasos de algo que non facías, creo que ten unha parte boa, que é que xa viches o negativo que pode haber nesta industria. E o que quero comentar é que isto que te pasou a ti é máis habitual do que a xente pode pensar. Se nos vamos a grandes niveles en canto a niveles me refiro a mayors, a empresas como Sony, filiales de Sony, de Warner e demais, se fai moito isto moitas veces de fichar a artistas que salen mismamente do T ou de redes ou demais, se ficha moito ese artista, por qué? Non porque esa filial de Warner ou Warner directamente ou tal queira que ese artista o pete, sino porque ven que ese artista pode petalo, entón, o fichan aí, o deixan un pouco aparcado porque non queren nese momento, pa que? Pa que outra xente non lle dea o tal, e despois está a cousa de que moita xente, joder, promete moito, e xa non só no teu caso, sino moitas cousas. Promete e non se cumple, e o problema non é que non se cumple, porque poden pasar cousas, poden suceder circunstancias. O problema de non cumplir e de prometer é que ti lle dis a unha persona como MJ Pérez agora, que xa ten falando mal o cu pelado do que é o bo e o que é o malo, pasa unha cousa negativa e posiblemente sexa capaz de leválo de outra maneira. Pero coñan alguén como a ti, unha rapaciña, unha persona con ilusión que está vivindo algo que é un soño e pasa isto, que estás matando unha ilusión. E é unha pena porque o peor, e isto vou no dicir, é que o que ti estabas a vivir dende o meu lado, porque eu sei lóxicamente do que estás a falar, eu sen saber nada, sen falar con nadie desto ni nada, pero dende o meu lado había cousas e hai cousas que eu vía raras. Que ahora é moi fácil dicilo, lóxicamente, non? Pero era como Sí, a min non me cuadraba. O como se presentou a cousa, como foi o inicio, a como despois foron pasando o tempo e como vía, pois, mismamente concepto de Neolia Perpetuo, pero vía que era en X lugar. E era como, joder, aquí hai é raro. Depois, claro, non salía a cousa e sí que, bueno, era raro, era raro. Pero bueno, por suerte, apareceu, continuou aí MJ Pérez sí. insistindo e chegamos agora co EP publicado con esa fichaxe non por Reva, por Reva Cultura, que iniciativas que de verdad molan, de xente que de verdad fai cousas e xente que se preocupa. Este novo inicio, non? Despois de pasar un pouco a parte turbulenta, que oxalá sexa o único turbulento que vivas no mundo da música, Amén. toco aquí maderiña, que imagino que, claro, cando xa ves que a cousa vai pa diante, pasas o malo, sale a colabo con MJ e xa se empeza a traballar en darlle vida e darlle vida ao público e de cara ao público a este P, claro, a ilusión volveu por mil, non? Pois sí, definitivamente. Despois, claro, cando cando eu saín dali e MJ e José ficháronme así para Reva, dixéronme tipo: "Bueno, e como queres lanzar o EP? Que facemos para o lanzamento?". Eu estaba un pouco en plan: "Dame igual, eu quero que salga e xa". O sea, facendo o De que feito, queirades, quero que se publique, con eso me sí, da igual. de feito, claro, a min, a fichaxe, por así dicilo, pilloume un pouco por sorpresa, un pouco de dicir: "Pero que me estás contando? Que queres que traballe con vos?". Eu tiña pensado sacar o EP, vamos, poñer unha data aleatoria que saíse, E listo. e punto, nin presentación nin nada, só quería publicalo, pois xustamente por eso, para poder pasar páxina e poder seguir traballando na música e no que estou facendo, que ao final é que o de Bolboreta levo arrastrando pois dende que teño 16 anos, eh, eu contaba con sacar Bolboreta ao mellor nos primeiros anos de carreira e de repente estábame vendo
que teño a graduación o día 12 e que Bolboreta non estaba, en plan, o sea, vou a traballar no TFG, non teño nin o primeiro EP publicado, e que eu estaba como moi en plan, mira, que salga e que salga como teña que salir. E outra vez eles volveron a tirar un pouco de non, mira, podemos facer unha presentación chula, tal, eu coñezo xente, poñemos unha data, facemos unha estrategia un pouco de marketing, de publicación en redes, non sei que, tal, e eu, bueno, vale, entonces, pois xa empezou todo o rollo de como subir o EP, como meterme en Spotify, que preparo para a presentación, que fago, a quen invito, tal, e nada, e cando chegou o día da presentación foi, vamos, eu estaba facendo eu que son unha persoa moi sensible, a pesar de que de, de cara aos demais custame mostrar os meus sentimentos, entón fago a través da música, pero á vez sinto todo como por mil dentro de min. De repente estamos facendo a proba de son e acábase como o tempo de probar e xa toca que entre a xente e miro pola ventá e vexo aí de repente que si os meus amigos, que si a xente de judo que coñecín aquí en Santiago, que si ao meu profe de galego, tal, os meus pais, bueno, eu xa empecé a chorar antes de que entrase O sea, a xente. non empezaches nin a cantar, non acabaches nin de facer a presentación e ti xa estabas chorando. Non, non. Non estaba nin a xente entrando e xa sobendo fora, xa estaba chorando e dicir, es que non me podo creer que este momento sexa real e que aínda por riba vaya a presentar por fin esta parte tan íntima, dita máis alá da música, con palabras reais diante de tanta xente, aunque encima era xente que coñecía, non había ningún extraño ali, entón que se enchera esa que se enchera esa sala de xente que quería moito, pois foi impresionante e super emocionante. E nada, empecé a chorar xa mentres entraba, despois intentaba falar e no medio pois tamén poñíame a chorar. Foi un pouco cuadro, ademais estaba nunca me puxen, sempre tes nervios cando sales, pero nunca me puxera tan nerviosa como ese día porque de repente sentíame como moi ilusionada, pero a vez vulnerable, e iso dábame medo no fondo. Equivoqueime 1000 veces, a nadie lle importou, disfrutamos todos un montón, e a verdade é que foi super bonito, super enriquecedor, quiteime un peso de enriba, por así dicilo, o EP saliu e para min está tendo unha acollida, vamos, que eu non me esperaba, vai. É que claro, ese momento, primeiro, fai un tempo, pasou por aquí un cantante de Vigo, pero que vive en Barcelona, Brendan Cassidy. Falábamos da presentación do seu disco, que fixo tamén nunha saliña ali en Barcelona, todo con amigos, familia e demais. Dicía el que el sentir esa noite como moi especial, tamén era un disco que fala moito de saúde mental, de problemas que el ten e que tivo, e que el sentía esa presentación como se fose un Within Center, como se fose un Ganda Metropolitano, ahora como Bad Bunny aí enchendo, porque claro, encheu unha sala, encheu o sitio onde iba a presentalo de xente coñecida, de xente cercana, e puido contar e cantar esas cousas que lle pasan pola súa cabeza diante da súa xente, e neste caso o teu, todo xente coñecida, todo xente que te apoia, despois de todo isto, despois de ver que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no, claro, é que ao final, sexa sensible ou non, eu creo que unha persona con que teña un pouco de sentimento na túa situación, de repente se encontra cantando, e lóxicamente vas a ter erros. O sea, vas a ter erros en moitos concertos que oxalá des no futuro, porque pode pasar. Pero claro, nese momento, como non te vas a equivocar? Si estás Sí, cantando sí. esas cancións que te levan acompañando, esa cousa que te leva acompañando dende fai tempo, por fin é real. É real porque estás cantando diante de xente e é real porque o EP sale á luz para que todo o mundo poida coñecelo. Claro, é que, ao final, é imposible que, o sea, se chegas a ese día, cantalo como si nada, ou eres un artistazo increíble que podes controlar os teus sentimentos, o cal, creo que un artista non de verdad increíble nunca vai a controlar os seus sentimentos, creo que é imposible, ou eres unha artistaza humana
que los sentimientos van por riba de calquera control vocal que estudies, que fagas o que teñas. Sí, ese día foi todo emoción, vaya. Eu, de feito, había momentos que cantaba e xa pechaba os ollos e dicía: "É que Vou como facer sabra como que non polo estou non hai nadie e a ver se así... tal cual, porque se o sabría, vía que a xente estaba chorando, entón, aínda por riba de ver que a xente estaba chorando, ia chorar eu máis, entón era como, vou pechar os ollos e a concentrarme en cantar o mellor que poida, porque senón isto vai ser máis cuadro do que xa está sendo. E máis que, pois, a ver, unha época difícil porque estou, pois eso, rematando a carreira, a veces estou de prácticas, estou máis de 12 horas ao día de prácticas, preparei como unha presentacionciña, mentres estaba vixiando un camión nas prácticas, claro, entón, ademais era de noite, entón a ligazón ali abriuse mal, bueno, é que foi moitas cousas á vez, están pasando moitas cousas á vez en moi pouco tempo, todo o que podía salir mal ese día saliu mal, pero todo o mundo quedou moi contento, a verdade, eu a primeira, de alí só saíron felicitacións despois, entón foi moi bonito. Qué guai, e qué guai porque, por eso, por todo o pasado e que de repente teña lugar e ese recibimento en redes, ese recibimento canto a repros, ese recibimento que, lóxicamente, é importante, non é importante ao mesmo tempo, é como, bueno, as cifras son cifras e pouco a pouco chegarán, pero que ver que a xente que non coñecía igual a túa faceta, xente externa que te está chegando a ti, pois está tendo comentarios bonitos e se está sumando a familia, claro, ten que ser esa, bueno, ese pequeño plus, sobre todo con eso, é que claro, aquí sempre falamos de cos artistas, o 90% da xente que pasa por aquí, salvo Rapans que pasaron foi pouco outra vez, creo que quizáis Mondra, por exemplo, dos últimos que pasaron por Mm, aquí, pero creo que o resto todo son de xente que estudiades ou traballades, traballades e facedes cousas, claro, aínda que xa estivese grabado o EP, todo este tipo de cousas de publicacións en redes, estrategia que tes a axuda de Reba e están aí, te poden tal, pero claro, ao final estás facendo ti todo. Non é tan fácil simplemente preparar un concerto ou preparar unha publicación de redes ou facer unha cousa mm. tendo en conta que eso, que estás tendo que acabar de estudiar, facendo prácticas, preparando o futuro da vida profesional non musical, compaginar todo isto non é fácil tampouco. No, para nada, e de feito, xa este ano tiña que entregar o TFG e xa puxen freno, porque senón ia estoupar e dixen: "Buf, en verdade que presa teño por entregar o TFG", estoume intentando, bueno, de, 80 cousas que teño que facer, pois agora só fago 79, pero Bueno, xa é unha pero menos bueno, que esos 4 minutos que gañas ao día, ostras, son 4 son moita minutiños, cousa, eh. Sí, entón co tema TFG está un pouco aí aparcado, pero si, é que soster todo o demais á vez, é caótico. Pero bueno, tamén gracias a recuperar esa ilusión en facer o que fago, en que as prácticas estanme gustando moitísimo, porque estamos traballando nunha serie para a televisión de Galicia, entón que de repente ábrese unha porta tanto no mundo laboral pola parte audiovisual coma na parte da música, pois vale, ao mellor estes meses son superestresantes, pero é que de cara ao futuro está sendo moi enriquecedor e moi beneficioso, a pesar de que estou agobiada en xeral e que sinto que non chego a nada todo o tempo, pois estouno disfrutando moito e estar no concerto disfruteino un montón, subir que salise o EP, a estrea disfruteina un montón, estar nas prácticas tamén o disfruto un montón, a pesar de que sexan horas e horas, entón pouco a pouco, non queda outra. é que a ilusión é o verdadeiro motor para calquera cousa que se faga na vida. O sea, Tal cual. ti podes saber que estás tendo unha carreira musical que vai ter complicacións, que pode ser moi longa, máis curta, que pode ter resultados económicos moi bons, que pode ter simplemente gasto para sacar música e que non entre nada, pero todo eso
a ilusión o move. Estás facendo prácticas, pero claro, que estás facendo prácticas do que che gusta. Estás participando nun proxecto Claro, máis ilusionante que despois, cando os vexa a luz, vas a dicir, é que eu parte de que eso este aí de que estedes vendo foi que eu estiven ali participando, traballando e estando horas que claro, a ilusión é certo que de ilusión non se vive, é certo que a ilusión non son cartos, pero é certo que se non tes ilusión sí, non é, o sea, é imposible traballar ou tentar traballar no que te gusta, porque senón literal. non podes. E ademais, tamén por outro lado, como que hai moita xente que chega a un punto que di: "No, é que eu perdín a ilusión en non sei que, da igual o ámbito que sexa", e despois como que aparca todo para sempre. Aínda que é difícil, eu cheguei á conclusión de que sempre se pode recuperar de algunha forma, ao mellor teñen que pasar moitos anos polo medio, pero que nunca é tarde para volver a empezar, a pesar de ter períodos difíciles, sexa no campo que sexa, que se algo che gustou unha vez, podes volvelo a disfrutar noutro momento, noutro contexto, noutra faceta da vida, e a min pasoume coa música porque, bueno, a principio tal, non quería cantar diante de xente, despois animeime, despois desilusioneime outra vez e agora estou outra vez con moitas ganas de saír adiante. Co judo pasoume igual que, ser deportista de alto rendemento durante a miña adolescencia deixoume fatal co judo, pero este ano, de feito, aquí en Santiago acabei atopando xente que me devolveu outra vez a ilusión nese campo, entón, pois tamén entrenar é super divertido outra vez, ir a competir é algo super divertido e que nunca é tarde para recuperar a ilusión, sexa no campo que sexa. Eu anímoche a que sigas co judo porque eu fui un judoka. Eu fixen Ah, judo. sí? Ata que pasei o instituto. Eu facía judo no Temple, en Cambre. Anda. Ah, no Eh, cambre, claro. claro, pasei o instituto, daquelas non, para poder seguir, eu tiña que ir a Coruña, ao Carbo, e me Mm, lembrome que meu irmán tamén facía judo, 5 anos maior, e meus pais si que o levaban, meu irmán participou bastante en campeonatos e que tivo aí a súa carreira un pouco, non? E eu lembrome de que daquelas meus pais estaban un pouco cansos de levar ao meu irmán, non sei que, se eu iba era complicado compaginar as horas del, porque ele tiña que entrenar uns días, mm, eu tiña que ir outros, e eu lembrome que un pouco por, claro, eu dicía, hostia, que teño que ir a un sitio que non coñezo xente, eu era moi introvertido daquelas, non coñezo a xente que está ali, meus pais ainda por riba teñen que levarme a outras horas, é complicado, non sei que, e eu lembro que collín e dixen, nah, lo dejo, que no, que isto pa qué, e eu pasaba en grande, eu me molaba moitísimo, lo dejo, sí. daquelas, ese deixalo non me importou, non pasa nada, unha actividade que faz e o deixas. Non sei se foi con 20 e pico anos ou así, que volví a ter o gusanillo, nunca me animei a retomalo. Mm, E agora teño un ombro jodido, co cal xa é imposible volver a facelo, pero foi a cousa, sempre teño esa espina, sempre lle digo a todo o mundo, que teño esa espina de Ixeino, cando meus pais non me dixeron nada, o sea, eu era porque escoitaba e vía, pero meus pais sí. non me dixeron, oye, déixalo que é complicado. Pero teño sempre a espina de dicir, hostia, é que non por que deixei algo que realmente me gustaba, un deporte que o pasaba en grande, que me molaba, e teño esa cousa de, por que non volví nunca? Mm. Bueno, pois porque tes o ombro mal, pero cando o recuperes, que hai un montón de sitios que Sí, teñen home, a xente. podería agora que non pasa nada, Sí, e ademais que o bo que ten o judo é que, a pesar de que é un deporte de contacto, é un deporte no que hai moitísimo respeto, todo o mundo ten cuidado co todo o mundo ten algo que ensinar a outro, axudámonos uns aos outros continuamente, entrenar é moi guai. Eu no meu caso deixeino porque ao ser así
O malo que ten o judo é que tes que dar un peso á hora de competir, hai Mm. entrenadores que teñen inculcado na súa mente pois que o normal é que a semana antes da competición non comas nada, ou estes unha semana sin beber, ou todas estas cousas, e eu entrenaba, bueno, pois, na época na que máis competía, non comía prácticamente nada, na semana de competición, ao mellor, pois iso, pasábame unha semana enteira sen beber unha gota de auga, enrollábanme o corpo en papel film e despois levaba ata 9 capas de roupa para que sudase e non sudaba porque que non tiña nada máis de que sacar, non tiven a regla durante un ano e pico enteiro porque non tiña nutrientes no corpo, basicamente. Entón tiven que despois, claro, eu empecéi deixando de competir, pero entón foi como un efecto rebote ao contrario, de repente non paraba de comer, cada comida era un empacho, non disfrutaba ningunha comida porque comía con ansiedade todo o Era tempo. recuperar, vamos a terminar, non todo Claro, eso que non comías era como aproveita agora, agora venga a vou comer, venga a comer, comer, venga a sí, comer. porque despois vou a ter que deixar de comer, porque claro, o de comer de forma normal e competir no peso que fora o que pesaras, pois non estaba concebido, era como que o normal era eso, pois que a semana antes ou as 2 semanas antes, pois que perderas líquidos, perderas, de todo e que deixases de comer. Entón tiven que acabar, tomando a decisión de deixalo por saúde mental, pero foi unha das decisións máis duras que tomei na miña vida, porque o sea, eu entrei en judo porque quixen eu con 4 anos, non foron nin os meus pais os que me apuntaron, e levaba dende os 4 anos, facendo judo, eu construíra a miña vida arredor do judo e do deporte en xeral, por iso Mm. tamén cando empecé a facer música foi raro para o meu entorno, porque eu era a nena deportista en todos en todos os ámbitos da miña vida. E foi superduro e foi un pouco tamén como o porqué, por así dicilo, pois, desa mala época, pois, na que escribín Bolboreta e ademais de que houbo moitas outras cousas, porque cando a vida te dá un golpe Se, non te se, dá un e xa, no, sempre vai palo tras palo. as boas noticias non se suelen vir 50 boas noticias Claro, xuntas, suele a vir ver, unha ou dúas quizáis, pero cando pasa unha cousa negativa, cuidado que como se pasa algo negativo de certo nivel, prepárate porque o peor sí, sí, é sí. que vai vir máis. Faise unha Eso é bola certo. de neve así cara abaixo, bueno, de moitas cousas pero unha desas foi ter que deixar de facer judo, por saúde mental e de feito eu pensei que nunca máis na vida ia poder facer judo. Eu pensei que parte dese malestar tamén era pensar en que nunca máis ia poder facer o deporte polo que eu construíra a miña vida. Entón, Mm. de repente vinme sen eso, sen futuro, porque para min non tiña futuro, porque o meu futuro estaba no judo, por así Sí, dicilo. era o que a túa mente aí tiña de Claro, Noelia sí, e judo. Xa está, sí, non hai sí. máis. Entón si, pois foi un palo, pero sí, ao atopar este refuxio na música, pois, fun dicindo: "Bueno, ao mellor podo empezar a explorar Outro este ámbito. campo". Provei outros deportes, tal, e despois cando me recuperei un pouco dese malestar, de re foi ademais, eu teño a sorte de que, me atopei con profesores con vocación que aman ser profesores, con Nel, o meu profe de galego do instituto, descubrín a música en galego e foi el quen me falou do quero cantar e quen me deu os papeles para presentarme. E despois en terceiro de carreira, o sea, o ano pasado, foi un profesor de guión o que
chamábanos de forma individual así a falar ao despacho para que lle contásemos un pouco tamén que proxectos tiñamos, así, en Mm. que traballábamos. Eu, claro, dinlle como o meu nome e a miña canle de YouTube, e el atopara un vídeo meu falando sobre o judo, en YouTube, e foi el o que me dixo: "Mira, por que o deixaches tal?" Eu: "Bueno, tal, cosas da vida, xa fun moi feliz co judo, pero nunca máis esta faceta está como pechada", e foi el como que dixo unha frase, que destas frases que non esperas e de repente dante como puf, así, que te abren os ollos, que é unha tontería, díxome tipo, "Eu véxote moi feliz cando falas de judo e eu creo que estás nunha época que pensas que non podes volver a ser esa nena, porque eu de feito teño cancións nas que en YouTube solo, pero hai cancións nas que digo que esa nena non existe, porque era o que eu pensaba de verdade e que non podía recuperar eso nunca máis. E díxome: Se algunha vez fuches esa nena, e sei que o fuches porque es que acabo de velo neste vídeo, que sepas que iso sempre podes recuperalo, da igual cando. Eu diríache que volveras, porque aquí véseche moi feliz, tal, e un plan, buf, a chorar. Cando aí dixen gracias, tal, pechei a porta, a chorar porque foi como, pois pode ser que poida recuperala. Entón, atopei un club aquí en Santiago, vamos, maravilloso, outro mundo. Estou moi contenta coa xente que coñecín alí e con, pois, volver a disfrutalo. E con iso todo. É curioso como a vida ten estas cousas, non? Como en todos os ámbitos hai xente que non é capaz de levar as carreiras, ou os deportes, ou a forma de outras persoas e teñen esa forma de traballar que outros rapaces quizáis o poidan aguantar e leválo dunha maneira mellor, pode ser, e caso como o teu, canto saberá en judo e en moitos deportes que, bueno, o deixan, pasouche na música, pasouche no judo, pero polo contrario están esas personas que conseguiron devolverche, non, eses dous profesores, me conta que tamén é vamos a decir, como unha profesora tamén, que, Sí, que como unha madriña. sí, porque non, esas tres figuras, hai máis seguro na tua vida, non? Pero tres figuras que conseguiron, primeiro, que cantases en galego, que vises esa parte de co galego, que ahora, ollo, isto que vou a decir, ahora un pouco polémico, pero ahora é moi fácil que os profesores fagan actividades levando Mm, artistas en galego aos institutos e se fagan cousas, porque claro, ahora, sempre houve música en galego, pero ahora como que se normaliza un pouco máis, non? Pero facelo fai uns anos era casi máis un acto de rebeldía tal cual. que agora, co cal aplausos e felicitacións para él por facer eso. E ti das outra clave agora tamén, dicías a perseverancia un pouco tamén. Eu falaba casualmente, fíjate, un cineasta, con Jorge Mm, Naranjo, cineasta sevillano, que ten un proxecto musical que se chama George. El sacou o proxecto musical con 40 anos, se non me equivoco, ou 30 e longos anos, mm. sacou o seu primeiro disco. Me contaba na entrevista que el dende sempre tivo grupos, tivo cousiñas, pero pasaron cousas tamén, persoas que apareceron e demais, bueno, parou un pouco a faceta musical e centrouse na parte de cineasta, de guionista e demais, e empezou a ir por aí. E de repente, por circunstancias tamén de persoas que apareceron, dixo, bueno, e por que non... Bueno, teño esa cousa de escribir, vou sacar un disco, pero vou sacar un único disco e xa está. En ese sacar un disco, se toca nun festival pequeniño que hai en Sevilla, con eso xa, na letra pequeniña ali, xa con esto meta. Pasoulle eso, de repente teloneou a El Canca, Ángel Stanich, non sei a que máis, de repente chamaron para un festival, para outro festival, tal, acaba de publicar o seu terceiro disco, e é certo Mm. que pois igual a súa carreira non ten os números nin años cartos musicalmente
como uns Vetus Tamorla ou como un Bad Bunny. Pois claro que non, seguramente. Pero esa perseverancia, el facía moi ficapié na perseverancia de se non deixas, se a pesar de todo, pois paras, faz un parón como fixeches ti no judo, e recuperas, vale, igual non vas a ser a judoka que gañe unhas olimpiadas. Igual non, igual sí, o que sei, vas a ver, non? Pero igual non pasa esa cousa maravillosa, perfectísima que ten que pasar nunha carreira. Pero estás disfrutando do judo outra vez. Coñeces xente no judo que ademais te van a acompañar nesa noite como foi esa presentación e están aí Sí, presentes. E no mundo da música, a pesar de todo, perseveras, colaboras, faz a canción con MJ, agora sacas o EP e van a vir cousas no futuro. Que virá? Será encher un coliseo? Quizás sí, quizás non, pero estás volvendo a disfrutar. E a sí, perseverancia efectivamente. axudou a isto. Tal cual, ao final é o importante, pois todo o bo que veña sempre será benvido, e o que teña que vir, pois así cos brazos abertos a recibilo, pero o importante na vida, dá igual o ámbito que sexa, pois é disfrutar do que fas, facer as cousas porque queres facelas, porque che gusta o que estás facendo, porque sintes que transmites algo, unha mensaxe, dá igual a mensaxe, porque hai, por exemplo, o Bad Bunny que dicías antes, pois ao mellor el ten cancións que son máis como de pasalo ben solo, que tampouco din nada, pero diso se trata, estás expresando que estás pasando Sí. ben, pois sexa o que sexa, a razón pola que fas o que fas, que sexa porque a ti como persoa, te enche, e aos demais, pois, lles chega, da igual que sexa a miles ou aos 3 da familia, con que para min, con que unha persoa que irá escoitalo xa é suficiente motivo como para publicalo, e unha persoa sempre vai a ver, porque a miña nai, o meu pai e a miña irmá sempre Xa van poden a estar. escoitar todo. Claro, así que Que eso é importante para valorar e para poñelo en valor. Cando tes xente, sexa a familia cercana ou amigos, se tes, sabes que vas a ter esos aí, eu sempre digo, ter un proxecto calquera é fácil. Vamos a, entre comillas, non. Ti faz unha cousa e tiras para diante. Ter xente que te apoie non é tan fácil. Non sempre a xente que quere sacar unha canción, quere facer contido en redes, quere facer alguna cousa, gravar un corto, o que queiras, facer unha exposición de pintura, escribir un libro, todo o que sexa desto que precisa de que do outro lado haxa xente, non sempre hai un apoio de xente cercana, e eu sempre digo que vale, vas a facer un concerto, van 20 personas, que 20 personas? Os teus amigos e a tua familia. Vale, non hai xente nova nos 20 primeiros concertos que faz. Vale, pero que están esa a túa xente. sí, Éxito. O sea, para min eso é un éxito absoluto. Que eso pase. sí, sínteste amparado, vaya, por toda a xente que te rodea e tamén eu ese día da presentación dinme conta de que estaba rodeada de porque ás veces sempre temos ese sentimento de síntome sola, que non que estou sola loitando contra todo o que teño enriba e de repente ves que hai unha sala chea de xente que tamén ten as súas cousas e aínda así fixo o esforzo, pois uns viñeron de Coruña, outros, de outros concellos, que fixeron o esforzo de estar ali, ese día, a esa hora, só para verte falar un rato, verte facer un cuadro, pois, a min pareceume, vamos, de dicir: "Dios mío, que sorte teño de ter a esta xente ao meu redor". Para quen poida estar escoitando isto, dicirlle que as túas redes, as plataformas van a estar na descripción para que vayan rapidamente a escoitar o EP, que vayan a escoitarte, pero claro, moitas veces a xente lle dá pereza dar un clic e buscar. Tom, Mm, ti como recomendarías, como tentarías convencer a alguén que non sabe como cantas, que non sabe como mm. transmites, que non sabe o que hai nas tuas cancións para que se anime e entre a escoitar ese EP? Bueno, pois o meu EP chámase Bolboreta e sae un pouco, duns poemas de Curros e Enríquez, está un pouco basado a canción principal, a de Bolboreta,
no que as bolboretas simbolizan un presaxio de morte, era o que eran as bolboretas para curros. Entón eu a partir de aí collínno, leveino ao meu terreo e montei unha historia enteira que ten a súa introdución, que é a primeira canción, ten o seu nó, que é a canción de Bolboreta, e ten o seu desenlace, e entón, se queredes ver unha historia musical, que podes entendelo mellor ou podes entendelo da forma na que queiras, porque ao final o bonito que ten a música é que cada un a recibe segundo a súa experiencia, pois que vayan a escoitar o EP, porque, pois eso, é un pouco unha historia que xira en torno ao suicidio, a idea de que de pensar en que a morte é a solución. De feito, hai un falso final, que é a canción de Baixo Mar, no que tras Volvoreta, que é como a acción do suicidio, a protagonista acaba baixo o mar e de repente o que estaba sendo algo dramático pasa a ser unha canción de reggaetón porque simboliza como pensar en que a paz só está na morte, que na vida non vai haber outra cousa que sufrimento, que só vas a encontrar a paz na morte, pero de repente ese non é o final, cando acaba baixo o mar ven un interludio moi bonito, ben o verdadeiro final que é outra visión de Volvoreta, que para min simboliza o, o ver Volvoreta dende onde o vexo hoxe, porque con 16 anos era unha canción que me facía moito dano, porque eu escribín esa canción dende a dor, pero a día de hoxe non me doi e foi o que quixen representar con ese final. É como outra forma de ver o que pasou, tipo, pois sí, pois Volvoreta existe, é unha canción que está aí, é algo polo que pasei, pero xa non estou aí, agora o vexo dende outra perspectiva. Entón, quen queira descubrir esa historia, quen se poida sentir identificado, que vai a escoitar Volvoreta EP completo. Só digo unha cousa, se co que acabas de contar, con como acabas de contar, con como acabas de explicar, hai unha persona que polo menos non vai a escoitalo, non decide escoitalo, despois ou seguirá escoitando non, pero se alguén non vai a escoitalo despois do que acabas de dicir, esa persona non lle digo o que merece, pero non merece cousas boas, eh? Porque creo que de verdad, acabas de vender o EP dunha forma absolutamente magnífica, que esto Bueno, para a nota de prensa perfecta, o sea, que a definición que acabas de que decir, ben, moi guai, aí e, promoción. e que bonito, xa por ir rematando, non, que ti escribes unha canción que no seu momento parte da dor, no seu momento é moi negativa, no seu momento ten esa parte mala, non? Esa parte principal de, no, isto es malo e la vida es mala e todo es malo e tal, Mm, que ao final dé a volta, non? E haxe esa bueno, o interludio, bueno, a introducción o interludio me parece que é flipante, creo que mola moito escoitalos, pero que de repente teñas esa, non, esa visión agora un pouco máis bonita, non? Máis luminosa, mm. que un pouco realmente a túa vida con estas cousas que falamos, non? Da música, do judo e demais, bueno, mal todo, pero igual non tan mal, non? Igual esa cousa Sí, que isto é bonito da música tamén, non? Que escribes algo dentro da dor e despois eres capaz de que eso pois sexa o que sirva para florecer. tal cual. Polo menos é o que saco en positivo de que Volvoreta tardase tantos anos en saír adiante e que podo contar como vivín todos estes anos con todas as súas facetas. E tamén un pouco tamén por como foi cambiando xusto a miña vida nese tempo, entón é ideal. Sí, ao final é certo que isto é moi Mr. Wonderful, non? Pero as cousas a veces pasan por algo
E o que parece mal, pois mira, de repente axuda e dá este, e claro, sale o EP. Claro que preguntarche isto agora mismo neste punto que estamos a gravar, cando isto se emita xa acabou e tal, pero con todo isto dicías o TFG hai un pouco apartado, pero as prácticas e demais, Mm. claro, preguntarche polo futuro, ahora mismo creo que o único que queres é ter un par de días de descanso e nada Bueno, máis, pero como se plantexa ou como é un pouco a folla de ruta, que isto pues, poquinho a pouco irá cambiando, mm, irán pasando cosas, pero como é un pouco a folla de ruta para Noelia a partir de agora? pois agora mesmo vou todos os meus esforzos tras a graduación van ser o TFG. Co TFG estou preparando outro EP porque vou facer, o sea, estáme levando tanto tempo, non vou ser capaz de entregalo este ano porque vou a facer un musical, ou polo menos esa é a intención, e aínda por riba é un musical, pois como dedicado á miña familia, de Brasil, a familia do meu pai. Entón, este verán vai ser moito curro, porque ademais imos ir ata Brasil a gravar, vai ser un pouco Oh, que guai! como unha especie de docudrama musical, un pouco contar, pois, outra vez unha experiencia, algo dende que nace, pois, dun sentimento e de vivencias reais, pero ao final é facer unha ficción máis dramatizada e musical para que tamén haxa un EP, pois, con todo isto, que ademais terá a súa parte visual, entón vai haber, este vai a ser o pack completo. Ademais teño moitas cancións na recámara que levo escribindo dende despois que escribín Volvoreta, entón, pois a ver que pasa, a ver se sale algunha cousa antes ca o TFG ou non, ou o seguinte ao TFG, iso aínda non o sei, pero bueno, que eu teño moito material para ir tirando. Tes material e dende logo que a cabeza non para, como Eso se nin un di, segundo. e o de ti, o sea, ti o de facer unha cousa sencilla, no, o sea, neso falábamos de esa similitud que ti vías con MJ, que de repente fora a tocar no teu colexio, esas pouco esas raíces, non? Brasileñas portuguesas, esa similitud aí no uso do portugués e demais, similitude tamén en complicarvos a vida Sí, ¿no? e podendo facer cosas un pouco máis sencillas, no, vou facer un TFG, Sí, no, parte visual, parte musical, vou viaxar ali a Brasil, vou gravar, vou non sei todo, que, claro, todo. podendo facer unha cousa máis sencilla, no, a la complicación máxima. Sí, tal cual, pero bueno, ao final, levo moitos anos sen ir a Brasil e o TFG é un pouco tamén A a excusa. excusa para volver, porque senón tamén é como, que é moi caro, ir para ali e tal, entón un Entón pouco agora, tipo: bueno, é "No, caro, yo pero, teño que pero que facer o tengo que facer TFG", isto, claro. claro, claro. Entón, pois tamén por esa parte. E despois que sí, que en vez de sacar un par de cancións teño que montar sempre un pifostio para que salga, entón, Bueno, igual que o EP, podes escoitar unha canción solta do EP e que che guste, se ou como podes entender a historia completa que te explote a cabeza, pois vai ser un pouco o mesmo. bueno, está ben. Dende aquí estaremos expectantes a todo o que pode ir salindo, a ver si sale algunha cousiña polo medio, si non, ao que vaya, como digo, as túas redes van a estar aí, a Sí. xente que lle dé a seguir, e penúltima pregunta xa para ir rematando, pero que isto claro, no teu caso estamos falando con alguén novo, con alguén xoven, que as redes é o día a día Mm, de la vida. Cal é a túa relación cas redes sociales como mm, artista, non como sí. persona fora do mundo da música, senón como artista, como cantante, como creadora de historias cas redes sociales. Pois a verdade é que un pouco, as dúas partes de veña tal, sí, publicamos todo, pero despois tamén, hai a parte da preguiza de decir: "Buf, é que agora teño que facer
unha publicación de non sei que, agora teño que facer un vídeo tal, e si que teño moitas ganas de facer vídeos máis a menudo, contar máis cousas, pero despois, claro, como tamén estou a tope con outros campos, faiseme imposible, entón un pouco a miña relación coas redes diría que é caótica, porque pois hai temporadas nas que super ben, super influencer, publico todo tal, e despois ao mellor pasa un mes no que non subo nada. Pero hai que traballalo porque principalmente para artistas pequenos que estamos empezando é a ventá de exposición, é por onde nos vai descubrir a maioría da xente. Entón, pois nada, hai que esforzarse un pouco nese campo. Teño moitas ganas de traballar nelas, pero á vez o tempo non me dá. É que ese é o gran problema con todo, non? O tempo, ao final Sí, obliga a que haxa tempo, obliga a que lóxicamente o que fagas ten que ter xa non tanto unha calidade, unha edición brutal, senón unha constancia ou mm, unha forma de que sexa un vídeo no que ti contes ben e fagas cousas que haxa un sentido. E é o problema, o que ao final non debería ser así, que as redes sexan vitales para os artistas, pero claro, para un artista como Aitana, as redes sociales claro, da igual que publique que non publique, a estas alturas todo o mundo vai saber que está de xira e que vai a vir a tocar a Coruña e que vai a tocar non sei onde porque xa está, o vas a saber. claro. Xente como a de Rapans, pois máis ou menos están aí, mitad, veña. Pero claro, dun artista emerxente, underground, que estades aí empezando, claro, xa que as Mm, redes é complicado, sin redes xa é, sí, botar unha moeda ao aire e esperar que caiga de canto. É moi tal complicado, cual. é moi complicado. E despois, por exemplo, en Instagram sí que son máis constante, pero vaia, despois TikTok, eu intento como resubir todo o que vai de Instagram a TikTok, pero despois TikTok ponche problemas cos sons, porque de repente que si copyright, que si non sei que, entón teño se alguén me vai seguir, que me siga en Instagram, porque TikTok é máis Tik- caótico aínda, Eu, entón eu paso máis TikTok, tempo aínda sen eu, subir cousas. eu mira que subo moitas cosas en Instagram, todos os días subo mínimo un Mm, vídeo e ando moi activo aí. De vez en cando collo e subo, intento subir cousas a TikTok como a dis ti, pero claro, que os vídeos que fago recomendando cancións, de 10 cancións que recomendo a mellor, 8 das cancións ou 7 das cancións non podo usar o audio, pero se o subo, se o edito dende TikTok sí que podo, pero o audio de fora, se ven o vídeo de fora non sei que, eu digo, sí, mira, non vou gañar cartos co que fago, que a xente literal, me descubra en Instagram se quere e en TikTok, pois si alguén encuentra algún vídeo antigo, pois buena suerte e que me busque porque por outro lado, sabes? Pero tal pero é esa cual. cosa de claro, por riba tes que andar resubindo e tes que volver a editar ou cortar ou non sei que, Sí, iso é o peor, que tes que non podes nin resubir o que xa fixeches, que tes que preparar un vídeo por e para TikTok solo, porque se non cumpres os seus requisitos, olvídate. Como, bueno, pois xa sabedes, xente, escoitade en plataformas digitales e seguide en Instagram home, dalle a seguir se quedes en TikTok tamén, por se acaso, pero seguide en Instagram que é o polo máis que poida pasar. importante e sobre todo, que sempre digo, se vos gusta o que escoitedes, compartide. Sede como MJ Pérez. Sede como MJ Pérez Sí, e falade a xente dela porque ao final as redes sociales son importantes, pero o máis importante é o boca a boca. sí, Porque se eu lle digo a dúas persoas que escoiten algo e esas dúas persoas das dúas, unha escoite lle mola e esa vai falar con outras dúas e pouquiño a pouco se pode ir construindo un universiño para que o próximo concerto de Noelia pois este a súa familia, estén os de judo, estén os da carreira e estemos 10 persoas máis. E pouquillo a pouco, pois xa sexamos bueno, máis os que non sexamos familia nin amigos e estemos aí, así que falade, compartide, difundide a palabra. Esta é a única, a verdadeira palabra que hai que difundir. Non a do Papa non, que a ven aquí. música, A música de Noelia Perpetuo é a palabra que tens que a palabra. difundir. Mira, vou facer as dúas últimas bloques de preguntas moi rápido, xa para non liarte moito máis. Que
que ti ahora me recomendes. Me fales de música. Me digas eses dous, tres artistas, Mm, grupos que te molan ou te están sendo vitais. E ollo, non ten por que ser ni moito menos un artista nin mm. emerxente nin underground. Simplemente eses artistas e grupos que para ti son vitales, que oye, ahora de repente diste este artista que sei que o coñece todo o mundo, que igual non o coñece tanta xente, porque ollo isto, por exemplo, se fala moito de Rapans, non me hago eu, e onte fun a un festival a velos, e un colega que foi comigo non escoitara ninguna canción de The Rapans a estas alturas, Mm. o cal Ala, diste, hostia, que raro, pois non o sí, escoitara. Entón, entre que ti penses que o que ti vas a recomendar a xente sabe, ti recomendo sí. igual porque é a música que ti ahora mismo te é importante. Bueno, eu, antes que nada, recomendo o álbum de MJ Pérez, o seu último álbum, Chetiens Bon, porque a verdade é que un albumazo. Mm. MJ é unha letrista que te cagas, fala de moitísimos temas, en moitísimas linguas, ademais, porque fala tanto galego como castelán, como portugués e como francés, É odiosa. só neste álbum. Neso é odiosa. Porque sabes, A mí encántame, no, pareceme genial. eu digo odiosa de coña, lógicamente, porque eu casi non sei nin falar galego nin castelán, e ven ela e te canta en todas as O linguas francés, non sei perfectamente, que, sabes? joder, que tía. E despois que, máis aló do álbum, ten un directazo increíble no que para disfrutar un montón, así que a xente que escoite o álbum que vaia a vela tamén nos directos porque é unha bomba para mí ese directo ten de todo, ten a súa parte emocional, a súa parte bailonga, a súa parte de, escoitar máis unhas letras, a súa parte máis de rockear. Mm. É un dos directos que máis disfruto a día de hoxe. E despois así, de influencias miñas, pois a miña artista favorita é Belén Aguilera, porque Boísima. pois é unha persoa paz coma eu, entón escribe os temas dos que fala, e as letras que ten, e o tipo de música que utiliza, como executa, inspírame un montón e para min é a mellor. E ata aí. Pois moi, joder, de la teño ganas de poder ver en directo. Que non Mm. poden e dun tempo para aquí me estou entrando no seu universo e me mola. Me mola moito. É Bueno, moi guai, tamén ten unha evolución musical ao longo dos anos que porque, claro, a min dame un pouco de rabia que o seu último álbum, que se chama Anela, quen o vai a escoitar vai dicir: "Isto é moi rollo Rosalía", pero é que ela sacouno antes que Rosalía, entón é como é unha pionera. pero fíjate que te acabas de dar unha clave que eu moitas Mm, veces odio ese tipo de comentarios de que isto é moi Rosalía, isto é moi non sei que. mm, Vale, pois igual Rosalía inventou algo que, como me dixo Bayuca cando entrevistei para Mundo Sonoro, nadie inventa mm, nada porque solo hai unha, o que fai unha persona, o efectivamente. único que fai Rosalía ou Bayuca, por exemplo, ele falaba de si mesmo, é Sí, que publicar algo que ten un máis alcance. máis alcance Mm, que outra persona. Ele sempre di que o que fai e o que fixo cando empezou a despuntar co seu proxecto de Bayuca. É probable que naquela época un rapaz na súa habitación, unha rapaz na súa habitación, estivese facendo algo así, non se animase a publicalo e ele foi o pioneiro. Neste tal caso, cual. se fose Rosalía a pioneira, vale, igual foi Rosalía, pero que facemos aquí o sea, facemos, bueno, como se eu fose artista, que facen os artistas? Mm, Inventades todos a música, todos ides a sacar cousas novedosas, todos ides a sacar cousas claro. distintas. Entón, se neste caso fose que a influencia de Belén Aguilera fose Rosalía e fai algo moi Rosalía, bueno, e que? Bueno, Quer ¿y dicir, qué? Exactamente. se fose o caso, pois, joder, é bo que fai Belén Aguilera. Sí, bueno, pero recorda Rosalía. Pois como moitos grupos de rock, que escoitas un grupo de rock e estás escoitando 20 outros grupos de rock. Entón, Sí, ese tipo de tal cousas, cual. sempre digo, é imposible que os dos artistas fagan cousas novedosas. Se parece, pois non, pois disfruta, Pois é e xa está. normal, claro. E neste caso, Mellor, pois, en este caso está máis dese publicado. estilo. E neste caso está publicado de antes, que ese outro. Moitas veces, non, se parece a tal. Sí, sí. Xa, cando se publicou? O cuidado. Como, por exemplo, é o teu caso. Imaginemos que agora, tipo Alboreta, alguén diga
Es que se parece a la canción de no sei que. Xa, pero desde Mm. cando leva feita a canción? Bolbo- Claro, Bolboreta, sí, ti a sí. publicas agora, pero igual se parece a unha canción que saliu fai 2 anos. Pode ser, por exemplo, se fose Mm. o caso, non? Pero desde cando empezaste a traballar con isto? Xa fai. 2020. Claro, entón non Sí, estás ti copiando a nadie. Casualmente, pois porque que pasa tamén? Ti tes unhas influencias, outra persona ten unha influencia, ti creas, outra claro. persona crea, e se tedes as mesmas influencias, pois o resultado pode ser similar. E punto, e non pasa nada. É o que hai, sí. Mira, Ela é unha artistaza. é que ademais, joder, ese último traballo sí que a min me gusta moito. Mm. E tamén vai sacar agora tamén un EP magnífico tamén, que sempre ten mensaxes super bonitas para transmitir, e aínda por riba sempre xusto polo que o que está transmitindo ela, xusto cuadra no momento que eu estou vivindo, entón é como que sempre me ven ao dedo Belén Aguilera, entón a Que, mellor. que odioso é e que bonito ao mesmo tempo cando un artista publica algo co cal te sintes totalmente identificado e dis ti, Tal cual. mierda, estás escribindo, o sea, está copiando tu vida, está copiando tus sentimientos, e ti, para, o sea, fai Sí. outra canción, contame outra historia, non me contes mi vida, que ya sé lo que estoy viviendo. Tal cual, tal cual. Bueno, neste caso é para cousas boas, porque, por exemplo, a última canción que sacou é dedicada aos seus amigos e eu pois tamén estou como super agradecida cos meus amigos e así, entón é que tal cual, o sea, xusto o mesmo. Síntome así. Pois, non, eu non te quero roubar moito máis tempo do que xa te roubei. Agradecerche que A ti, teñas pasado por aquí nesta casi hora e media ao final de charla de conversa. que levamos. Eu dixente, bueno, son unha hora, máis ou menos, hora e media. Bueno, media hora arriba, media hora abaixo, Eh, tal. cando É o fixen, que hai. cando fixen con MJ Pérez, que foi das primeiras conversas que eu gravei, Sí. cando falamos de primeiras, falamos de unha media hora, máis ou menos, tal. Claro, facía conversas daquela, que creo que súa foi a quinta conversa que publiquei ou así, fai hostia Mm, de anos. Estivemos casi 3 horas, me parece, ao final. mima, Foron a cousa 3 horas foron falando. a cousa loquís, claro, un tema levou a outro, o fútbol apareceu por Sí. aí, non sei que, nun tema estivemos moito tempo, dende ese eu sempre, salvo que alguén me diga, no, teño unha hora exacta, entón se hai unha hora, se me dis, no, teño 40 minutos, ten que ser así. Senón eu sempre digo, unha hora e cuarto, e sempre sei que Al se a cousa que fluye, vai ir a máis. nunca vai a ser ese tempo. E sempre digo tamén que creo que eu tento aportar con isto, unha é darvos voz, que a xente, unha persona ou dúas, pois podan polo menos coñecervos, e sempre direi que eu non dou millóns de visualizacións, pero dou un espacio no que hai tempo de sobra para que faledes sin esa inmediatez que ten lóxicamente Claro. un periódico, unha radio ou unha televisión, que os tempos son os que son, e aí todo ten que ser moi rápido. Entón eu sempre digo, te doy un millón de visitas? No, pero deixo que fales. Así que, oye, Así que bueno. claro, que queremos? Falar moito ou ter visitas? Ai, claro, hai que elegir. No, Non, a pero verdade é que moi agradecida de poder estar aquí contigo hoxe falando disto e que me deras este tempo, este espazo, pois para contar todo o que acabo de contar. e esta é a túa casa. Xa para o que vai a vir, para cancionciñas, para conceptos que haxa que presentar, para ese TFG que vayas a facer cando este todo listo, para o que sexa, esta xa é a túa casa para o que queiras. E Jole, é que claro, iba a facer o test que fago sempre ao rematar, pero non. Que hoxe quedou, ah, hoxe sí, é que si, voucho facer, é que claro, quedou a conversa moi guai, moi redonda, e o test rompe por completo, creo, o que falamos. Pero, claro, non sería fiel a mí mismo se non cho fago. Entón, que é iso do test? é un test psicolóxico, Vale. para saber se eres unha persona Fatal, psicópata entón. ou non. Un test Vale, vale. que agora entenderás e
a xente, o que veña agora, a xente, de verdad, facede como que non existe, pero é unha seña de identidade que teño eu, e a veces ten máis sentido porque a conversa é de outro tipo. Neste caso a conversa foi moi filosófica, moi Mm, de entrar en cousas, entón este final vai quedar un pouco raro, pero non pasa nada. Unha hora e media moi guai, 5 minutos regular. Creo de que delirio, bueno, se está moi ben. permite. Mira, vamos a poñernos en situación. Son tres preguntas moi A rápidas, ver, tres bloques moi rápidas. Vamos a poñernos justamente na hora na que estamos grabando isto, casi hora de mm, cenar, non? Un poquinho arriba, un poquinho abaixo. Pero ti na sí, túa casa non tes máis que cereales con leite. vale. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite, non pasa nada. Apto para veganos intolerantes á lactosa, o que queiras, calquera tipo de cereal, non pasa Sí, nada. eu son intolerante á Pois lactosa. sería leite sin lactosa, perfecto, non habería problema. Pero tes outra posibilidad para ir a cenar, que sería ir Ah, a vale. un bar, a un restaurante, onde van a facer a túa cena favorita, esa hamburguesa, esa pizza, esa ensalada, ese Mm, comida china, o que sexa a túa comida que diste, que estas cenas son las increíbles. Pero que pasa? Hai que ir e volver de casa baixo unha chuvia torrencial, que, bueno, ao final os galegos eso nos dá un pouquiño igual, non é tanto impedimento, pero o lugar en cuestión, aínda que ti a comida vas a ver que a comida está perfecta, non ten problemas, a higiene mm. do local, digamos que é un pouco Ui. cuestionable. Hai ratas, hai Ah, cucarachas, vale. a comida que ten que estar conxelada pois leva 4 semanas fora, o que parece que é Ah, verdurita e igual é o mo de que leva ali, pero é a sí. túa comida favorita e ti sabes que está mal a esas condicións, pero cando ti a ves está perfecta. Que prefires? Mm. Os cereais con leite ou esa comida? Bueno, eu a verdade é que os cereales con leite, porque ademais a hora da cena xa é un momento do día no que non podo máis de estar todo o día E facendo cousas, o máis sinxelo é pista. literal, que non, se son cereales, pero se unha unidade de galleta vai ser unha unidade de galleta, pero vamos, eu aínda por riba chovendo, olvídate, eu non movo un dedo por ir ata o local das ratas. Vale, e logo, que iría primeiro? A leite ou os cereales? Buf. Eu primeiro boto a leite e despois os cereales. Vale, vale, bueno, Mm. hai que dar resposta ahora dos resultados. Vale, vale. Siguiente pregunta. Hai máis. Vamos a poñernos en situación de noite. Quedas aí cos teus Vale, amigos, vale. quedas aí ca túa xente, pides unhas pizzas, e vos ides, pois, de festa, ides a ver a MJ Pérez actuar, por exemplo, e despois ides Claro. a tomar aí, bueno, un par de copiñas, de cervezas, ou do que sexa, con alcohol ou sin alcohol. Non, Mm. non vou incitar eu a tomar alcohol, pero volves de madrugada, o xeo que tomaches sí que tiña algo, non? El ron e el whisky, non, ese problema, sempre ese Mm. xeo, volves un poquinho mareada, así cansada, pero con moita fame. Sobrou pizza da noite anterior, Mm. contemplas nese momento comer esa pizza que sobrou? Sí. Vamos, vexo como menú do ano, vaya, unha xoia que estexa aí esa pizza E como a comes? A quentas ou a comes fría? fría. Sen dubidalo. Directamente. Sí, porque xa o teño feito. Vale. Última pregunta. Tortilla de patacas. Con cebola, Mm. sin cebola ou dache un pouco igual? Eu prefiro sen cebola, pero se vou a un bar ou algo así e ven con cebola, non lle fago ascos A tampouco. comes. Non é o que Claro, non estás disfrutando tanto como sin cebola, pero non terías problema. claro, sí. Vale. Pero sí, nesto igual sí que hai máis problema. Como a comerías esa tortilla? Mazacote que se pode construir un edificio con ela, este Mm, punto intermedio que parece que está moi feita pero que cortas e sale o oviño, ou xa un mm. estilo Betanzos. Pois tamén como veña. Creo que o mazacote é o que menos me apetecería, pero se está moi desfeita, pois estamos moi desfeita, despois así o punto intermedio, pois sempre benvido, vamos, o ideal. Pois o resultado, como era de esperar, que teño que dicir, temos un 0% de psicopatía. 0%. Porque cereais con leite sempre ven, primeiro vai a leite, non hai dúbida ningunha. A Menos pizza mal. sempre se come fría, e a tortilla
da igual con sin cebola e preferencia, pero se come porque é unha tortilla, está genial igualmente. Claro. E esa preferencia por que este máis desfeita ou ese punto intermedio e que o que menos te gustaría é a parte de que estivese mazacote, pois tamén é unha decisión dunha persona que non é para nada psicópata. Así que, moi ben. Ben, Victoria. Mereceu a pena facelo para se había alguén con dúbidas de se era psicópata ou non, pois Despois de todo Noelia o que Perpetuo contei. non é psicópata. Así que ahora sí, chegamos ao final. Gracias de verdad por ter pasado por aquí. A ti, Dani. E se alguén viu isto, hai non me coñecía, hai 280 conversas publicadas con anterioridade a esta, moitas horas como estamos falando, o sea, se isto nos vamos a hora e media, a DMJ foron casi 3 horas, imaginadevos cantas horas hai aí. En decembro fixe un conteo de todas as horas de conversas Ai, e, sí, eu vin esa e publicación, había máis de 4 días de conversas, o sea, unha locura. Non hai que ver as conversas, non pasa nada, as antiguas, simplemente o que digo, o radar con tal artista, tal grupo, id a unha plataforma digital a vosa favorita, escoitade ese grupo, ese artista, que de 280 que pasaron por aquí, algún menos porque algúns son repetidos, pero de 200 proxectos que pasaron por aquí, algún, polo menos, un que vos mole Mm. ides encontrar. Así que o que pido é que se me coñecichedes agora, fagades eso porque estou seguro que ides a poder ampliar a vosa biblioteca de artistas e vémonos xente na próxima conversa. Quedan moi pouquiñas, pero vai a final de tempada vamos a ter, de verdad. O sea, as últimas desta traca final, Martes Mal, Apolo 18, Noelia Perpetuo e o que vai a vir a partir de agora vos vai a volar a cabeza porque vamos a rematar a quinta tempada dunha forma magnífica. Así que vémonos na seguinte charla e sobre todo vémonos onde haxa música en directo e se esa música é a de Noelia Aí, aí. Perpetuo, pois xente, Bueno, que máis podemos blese. pedir? Ata a próxima, chao chao. Chao.